día que me la mala churra de Jera, alquilar un barco roto para ir a Venezuela. Elas eran tres comadres e don Barrio solas tres prepararon a merenda para ir a San Andrés. Esta sí que che vai boa, esta sí que boa vai. Estes casetes agochan vellos tesouros nunha longa cinta magnética. Centos de quilómetros cheos de lendas, conversas ou cancións. Patrimonio oral da nosa identidade e memoria que compre lembrar. Foi o que fixeron Doroté Schubart e Antón Santamarina cando recolleron e publicaron o Cancioneiro Popular Galego. Doroté Schubart é unha muller, unha musicóloga suíza de orixe, que veu nos anos últimos 60 anos 70 a España para buscar música de raíz, que era o que ela buscaba e que en todo o seu traballo en outras partes de Europa e mesmo en Turquía, por exemplo, pero cando chegou a Galicia realmente encontrou un tesouro na nosa música popular, na maneira de cantar dos nosos maiores, sobre todo, e nos mesmos cantos. A idea era propoñerlle que ela participase no documental e a intención que tiñamos era revisitar con ela algúns informantes e algúns lugares nos que estivo ela hai 40 anos. Era casi como decir, como ninguén fixo un documental sobre isto antes, ¿no? Porque, bueno, é unha historia que chama moito a atención, ¿no? Cando a contas por aí de que había unha muller suíza que veu a finales dos 70, foi como prácticamente a primeira que fixo así unha recopilación extensiva de música tradicional en Galicia. E que acabamos vendo na historia de Doroté Schubart, pois como un fío no que nos permitía contar moitas cousas destas historias, o traballo cas informantes, das persoas que transmiten, que cantan, e a vez a propia historia de Doroté, que merecía ser coñecida. Víamos que nesa historia de Doroté había algo que nos chamaba. A imaxe desta rapaza suíza que iba ela soa polas aldeas, naquela época, recollendo estas músicas polas que seguramente non preguntara nadie antes de ir ela por ali. Cando ela chegou, non sabía falar español e moito menos galego. Aprendeu con moito esforzo. Logrou desde moi pronto a colaboración de Antón Santamarina, que non só fixo un traballo puntual de axuda, sino que fixo seu o cancioneiro na súa parte de letra, de texto filolóxica. A conxunción de unha especialista en música e un especialista en textos fixo que o cancioneiro da música tradicional de Galicia sexa unha obra realmente excepcional. Nos para traballar con material de Doroté tivemos este primeiro contacto cos libros, co cancioneiro, que foi un traballo máis complicado e árido, e así descubrimos que todo o material de Doroté estaba donado no Museo do Pobo. Entón, ela xa nos contounos Doroté isto e puxenos en contacto con Concha, que é a persona que traballa no Apoi. Chegamos ali e pensábamos que era como todo moi protocolario, de ter que quitar cousas e arquivos e pedir permisos, e nada, pódese acceder super fácil. Os fondos orixinais musicais que Doroté Schubart recolleu e as súas libretas de campo non só están aí nos libros do cancioneiro, sino que ela os deixou, fai moitos anos xa, en unha copia digital no Consello da Cultura Galega e terminou traéndoos tamén aquí ao Museo do Pobo Galego fai unos anos, porque aquí no Apoi non só os íbamos a ter e os íbamos a pôr a disposición do público, sino que os íbamos a indexar, facilitar a busca, facer as explicacións pertinentes ás persoas que os precisan e desde que os deixou aquí, prácticamente todos os anos, ven Doroté a traballar comigo mesma, en este caso, para coñecer a relación entre os libros, o cancioneiro, e os orixinais, tanto de música como de transcripción, que fixeron posible esa relación maravillosa que se creou. O que sí que nos gustou moito desde o principio foron, pois eso, que aparece ao final, que son a nómina de informantes,
hai unhas notas aí de Dorocé, pois eso, que vai contando cousiñas sobre como foron aquelas grabacións, detalles moi pequeniños, pero que xa molan moito. Hai unha parte da historia que se cadra non está tan visible no cancioneiro, que é unha obra moi técnica, moi musicolóxica, e nós o que queríamos era contar pois a outra parte, non? Esa parte que estaba aí en pildoriñas, por aí un pouco escondida. Houve xente que volver a escoitarse, volver a estimular todo isto, pois fixo que recuperase moitísima memoria e que revivise moitas cousas que estaban alá atrás. Houve outra xente pois, que sabía todo tal cual, hai 40 anos, e iso pois, era pois, unha confirmación casi do que sabían. Tamén atoparnos con xente para que isto, pois, a mellor leva a recordos que son negativos, a mundos que foron moi duros, a cantar porque era a única alegría que podías ter. Ademais do cancioneiro, no Museo do Pobo Galego veñen recibindo bibliotecas e materiais desde hai décadas, nomeadamente do campo da etnografía. Un exemplo é O carro e o home, de Xocas, peza fundamental da historia do cinema en Galiza. Decotado, desfeito en anacos perfectamente clasificados, o arbre é preparado para o seu transporte. Os veciños, cos seus carros e as súas xogadas, acoden para carregar os toros do arbre e leválos para o taller do fagueiro, onde este se fará carregodil para dar comenzo á súa angueira. O carreto, que é gratuito, compénsase co xantar e cunha boa tarde que pasan os veciños naquil día, que é case unha festa. O traballo de recuperación seguiu adiante e hai pouco máis de 10 anos creouse o Arquivo do Patrimonio Oral da Identidade. No ano 2007 se produce unha donación moi importante do material que recolleran durante toda a súa vida Mini e Mero. Collimos da man de Xesús Mato, que era un gran folclorista para aquel entonces, collemos unha especial sensibilidade pola música tradicional. El foi quen nos explicou que a música tradicional non era o que facía a sección femenina, que por aquel entonces eran os únicos que actuaban, sino que a música tradicional era un sentimento feliz, que habitaban nós cheo de orgullo e de estima por unha música diferente, e que nos caracterizaba e identificaba diante do mundo. Entonces, baixo esas perspectivas e de encontrar cancións, e de ver como había xente que choraba cantando algunha canción e lembrando, non sei, démonos conta de que ali había un espírito digno de poñer en valor. Empezamos a recoller cancións, a musicar cancións, como esa de Manuel María que che dixen da do carro, e moitas outras. Era unha moza e íbase casar con outro, e fora un mozo del toda a vida, e casábase con riqueza, porque os pais non lle querían que el porque era pobre. Hermosa paloma blanca, isto cantaba yo el pola ventana, ela no piso, el por fora de noite. Hermosa paloma blanca e amada prenda querida, yo te mando esta carta, la más triste despedida. Eles trouxeron ese material ao museo e a primeira idea que se tuvo para dar a coñecer esa achega e ademais poñela en valor e ademais difundila entre a xente foi facer discos con ela, facer CDs. Cando estábamos traballando en preparar o primeiro disco, dixemos, bueno, xa non son tempos de ir disco a disco e os CDs terminarán por desaparecer e seguramente a maneira de ser eficaces hoxe é poñer todo isto directamente nas casas das persoas con unha base de datos en rede. Este documental é un documental que se pode facer pois, a partir deste material, non? e desta historia, pero hai 1000 cousas máis que se poderían facer, desde documentais, libros, para xente pois, que se dedica a traballar coa memoria, co patrimonio material, con estas cousas, contos, cancións, todo isto, aí hai unha fonte inagotable para todo este tipo de cousas. Claro que no apoio está o Arquivo de Dorocé, pero está tamén pois, o de Mero, a Asociación de Gaiteiros, Concello de Bueu ou Concello de tal, que donan aquí material, entón hai un material de tema super amplio que, bueno, eu creo que é un punto de partida para moitas cousas. Moito traballo que require cariño e moito tempo. Só no Apoi contan con milleiros de arquivos pendentes de digitalizar. Pensade primeiro, quen gravou esas cousas? Pois foron
músicos como Mini ou Mero ou como Dorothée Schubart os que foron ás casas a gravar. Pero hoxe, moitos anos despois, esas cintas de casete están a punto de desaparecer volatilizadas. Dentro levan un tesouro, pero non hai que intentar de entrada entrar nel, porque pode desaparecer no intento. A primeira vez que se pone unha cinta de casete despois de 20 anos nun queixón, o máis probable é que se enlíe toda e que rompa. Cando nos chegan a nós enviámolas a un técnico de son. A grabación sola non sirve de gran cousa, porque no fondo, aínda que a música está aí, saber quen a cantou, cando a cantaba, para que a cantaba, en que contexto se daba, é o que lle dá verdadeiro valor cultural. Pode vir unha caixa de cintas chea de casetes que teñen as caixas cambiadas e o que di fora non se corresponde co que está dentro. E, ademais, xa non se lle pode preguntar a ninguén porque morreu a persona que as compilou, porque desapareceu o coleccionista ou porque perdeu a libreta onde apuntaba todo no ano 62. Ser quen de ter unha grabación digital de calidade, ser quen de transcribir o seu contido ou facer unha partitura se se trata de unha transcripción musical. Son cousas que deben facer especialistas. Antón Santamarina fixo esas transcripcións excepcionais e ocupouse de mimar esas letras como tesouros que son e non recollelos de calquera maneira e identificar perfectamente as palabras que se usaban e como. Isto se facía cando nacía un neno ou cando se cantaba os noivos nunha boda ou se cantaba os convidados dunha boda para reírse deles segundo de onde viñan, do sitio onde viñan. Coñecer eses datos e ser quen de analizalos. Non só está a grabación e os datos obxectivos, a veces están hasta esas cousas que fan entender realmente como era o fenómeno e que aparentemente a primeira vista poderían non ter importancia. Hai miles de datos que nós temos e ten que ser unha persona físicamente quen introduza na base de datos tanto son como cada unha de esas cousas relativas a onde se filmaron, quen as filmou e en que contexto de vida, en que contexto cultural se daban. Eso leva moito tempo. Un traballo que recupera a nosa identidade e permite darlle unha nova vida ao pasado, dignificalo como fixeron Olaya e Alejandro, crear novos produtos culturais e rachar vellos estigmas. Ela cando iba a preguntarlle á xente por cancións de aquí e cancións vellas, a xente quería enseñarlle pois, a melloras da radio que escoitaras, a tele as novas, porque pensaban que o que facían eles de vello era feo e non era bonito e non había que enseñarlle. Entón Dorothée peleou moito por dicirlle isto que ti faz é o que vale, é o que ten valor, é o que quero saber eu. Entón, ese interés e ese posto en valor que tivo Dorothée nos intentamos traela tamén hoxe aquí a decir estas cancións que cantaba, estes romances que mantivestes hai 500 anos, pois son os que teñen valor. Parecía Sofare. Que non somos de aquí, que somos de Bilbao e por eso gastamos chapeu a medio lado. Este porta disfrutar está sempre aberta. E vires cando cairás, se ala, xa está. É poder de vivir. Que baile bolero, bolerito baile, que baile bolero, corazón del aire. E logo a copla, como é a copla de que non somos de aquí, que somos de Bilbao? E por isto gastamos chapeu a medio lado. Acórdelle, Nos temos solicitudes de fondos nosos para empregalos en novos vídeos, en novas películas, en novas pezas musicais ou en outras formas de creación artística. Este mesmo sábado en Santiago había un evento super interesante de poesía. Para comenzar o seu espectáculo de regueifa, empregouse no teatro principal unha regueifa que Dorothée Schubart gravou nos anos 70 e que nós temos aquí. En outros casos, para, sobre unha música tradicional, pois crear, por exemplo, música moito máis avanzada, moito máis moderna, con outros instrumentos, pero que bebe do que había e sigue facendo cultura galega nova. Tamén hai entrevistas, tamén hai vídeos e grabacións de eventos pois como un antroido ou como unha celebración de moros e cristiáns. Pediume unha profesora da Complutense de Madrid unha entrevista de unha señora a respecto da Guerra Civil
de Cangas para estudiar con ela o papel das mulleres na contenda, o papel das mulleres na vida nos anos 30 en Galicia e seguramente desmontar algúns dos mitos a respecto da participación das mulleres. Bueno, para todo isto sirven as grabacións feitas nas casas das persoas e creemos que darlle novos usos tamén é fomentar a creatividade de que nos escoite, de que nos lea, de que nos mire.